Que imaxe acode a tua mente cando se fala da Igrexa? A Igrexa, con maiúscula, é moito máis que un edificio de pedra. A Igrexa comeza contigo e comigo, coa nosa familia. A nosa familia, Igrexa doméstica, é o primeiro espazo no que vivimos a fe. Cos nosos pais aprendemos a rezar, asistimos á Eucaristía, e pouquiño a pouco imos descubrindo a relación cun Deus que nos ama. A parroquia, a través da catequese de iniciación cristiá, axúdanos a afondar no coñecemento da fe. Prepáranos para celebrar e recibir os sacramentos que fortalecen esa relación con Xesús. Esa experiencia de fe e de comunidade compleméntase no ámbito educativo. Os colexios de ideario católico poden ser o primeiro contacto coa vida consagrada. A materia de relixión ofrécenos unha visión íntegra do ser humano e do mundo que nos rodea. A Igrexa en Galicia quere acompañar a cada persoa nas diferentes etapas da súa vida para axudar a responder a esa grande pregunta: para quen son eu? A Igrexa, concretada no pobo de Deus que peregrina en cada diocese, quere axudarche a dar sentido á vida.